Xa hai acordo das dúas opcións posibles para emprazar o futuro centro de saúde da localidade, o edificio de Outeiro e a parcela existente a carón do Concello e a Casa da Cultura. O Sergas decidiuse finalmente por esta última, atendendo a unha mellor funcionalidade. Nos tínhamos dúas alternativas, unha era o que temos aquí, que está a parcela que está entre o Concello e a Casa de Cultura, pero bueno, despois como surgeu o tema da compra do edificio este que compramos a través do préstamo que nos dou o IGUS, esta estrutura que queríamos sacar ese feísmo, bueno, pois un día nunha reunión pensamos que ao mellor, como xa estaba a estrutura feita, que ao mellor sería un poquito máis rápido. E o que fixemos foi ter unha reunión cos técnicos do Sergas e tamén co conselleiro, pero non gustou moito. Eles queren un edificio e unha planta sola para non meter ascensor, e é moito máis cómodo, todo nunha planta e tal. E entonces, bueno, pues decidimos, mira, xa que el non lle gusta, non vamos a enredarnos aí, que se nós queremos esta parcela, que se nós queremos que sea aquí o centro de saúde, pois en este edificio, e dámoslle outro uso e xa está. Segundo explicou o alcalde, o novo edificio encaixarase no terreo aproveitando o desnivel existente. A actuación permitirá tamén recuperar a bella Alameda. Vai ser un edificio que sabedes que entre as dúas rúas atalayas pois hai un desnivel de terreno, vámoslo a encaixar aí en ese desnivel de terreno e queremos facer na parte superior e recuperar a Alameda. Non? Vai ser un proxecto moi bonito, que ademais o propio Sergas, aunque vai ser un edificio que lle sale un poquito máis caro, pero lle gustou moita idea. Non? Pero o Concello seguirá adiante coa compra do edificio inacabado de Outeiro para destinalo a un uso social, coa construción dunha residencia de maiores, que conta xa co beneplácito de política social. Isto xa foi algo que falamos tamén con política social, necesario para Porto do Son, por desgracia, a población está envellecendo, temos o centro de día con 40 plazas que está ocupado xa ao 100% e necesitamos para que os nosos veciños de Porto do Son non teñen que desplazarse a outros concellos e darlle un servicio aquí en Porto do Son. Bueno, pois o que vamos a facer aí é iso, o edificio queremoslo comprar porque sabedes que había dúas cousas, non era sacar ese feísmo que tiñemos aí, que ademais temos aí o desarrollo dun PEPRI na zona do Outeiro e outro aquí no casco urbano, pero non vamos a desarrollar un PEPRI e deixar ese feísmo aí.